somos Celia e Manuel, somos a cooperativa Larega, que somos unha consultoría de políticas públicas especializada na economía social. Nacemos dun traballo de fin de mestrado da Universidade de Santiago de Compostela, onde descubrimos un pouco que era a economía social, namorámonos dela e quixemos levar ese traballo académico á práctica, posta en marcha. E diredes vos, e por que Larega? Bueno, Larega ven de lareira, daquel lugar onde se xunta xente, onde se comparte, onde se crea, onde se construe, e dende aí é onde traballamos. Somos cooperativa porque é a fórmula que máis axeitaba os nosos valores, pero ademais porque cremos que existe outra maneira de emprender, dun xeito máis democrático, máis participativo, baseado na colaboración e comprometido coa comunidade. Porque para nós a cooperación non é unha ferramenta máis, senón a nosa forma de traballar. E desa forma de traballar intercooperativa nacen proxectos como poden ser os plans locais de economía social, como poden ser guías de emprendemento, como poden ser diferentes estudos que o que buscamos é ese desenvolvemento económico das vilas, dos concellos, das aldeas, das cidades. Porque, como sempre dicimos, aquelas ideas que prenden son aqueles territorios que se transforman.